Pablo Sánchez Quinteiro, abrindo camiño na procura da conciencia animal. Un aplauso. Chámome Pablo, como dixo Gustavo. O meu traballo é ensinar anatomía, obviamente non a miña, senón a anatomía animal. Bueno, podes tentar tamén, pero de momento non, para o próximo ano. Vou falar da consciencia animal desde un punto de vista anatómico, pero espero que non sexa a cousa moi densa. Quero dicir que traballo no grupo Morfan da Facultade de Veterinaria. Este é o meu grupo, pero realmente os meus colaboradores máis estreitos, no bo sentido, son estos xoves e intrépidos investigadores cos que teño a sorte de traballar e aprender cada día, que son Paula e Mateo, que xa os coñecedes da sesión anterior de Divulgaterra, e Irene, que, bueno, este ano non vai facer charla, pero próximamente nas charlas de xóvenes investigadores de Biorredes falará sobre o seu traballo. É un tema moi interesante que poderedes ver nesas sesións. E ben, o ser humano, na búsqueda da súa esencia, faise ou se ha enfrentado, tense que enfrentar a grandes problemas, a grandes cuestións todavía non resoltas. A máis famosa probablemente sea o estudo do espacio exterior, non? Necesitamos saber os límites non só temporales, senón físicos da nosa existencia. Non é, por suposto, unha empresa doada, pero ano tras ano vaise aumentando máis o que se sabe sobre o espacio, sobre o universo. Ben, é unha búsqueda hacia o exterior. Pero existe outro gran dilema con que nos enfrentamos os humanos, e é un dilema tamén de gran complexidade, todavía non resolto, que, sin embargo, é unha búsqueda interior. Trátase do problema da consciencia animal, incluindo o hombre como animal, o ser humano home como animal. E deso vou falar un pouco, pero antes de empezar, aunque non os vexo nada ben, me vou porme a sombra, os vou facer un pequeno xogo. Máis que nada para, entre todos, pensar e ver o que consideramos por consciencia animal. Vou vos por diferentes imaxes de animais, non sempre animais, e vos os pido que me deades a vosa opinión sobre se esos animales pensáis que son conscientes ou non conscientes, se sí ou se non. Como é un pouco complicado, podedes levantar tamén a manos que pensades sí, para que así hacernos todos unha idea máis ou menos de cal é a vosa opinión. Vou empezar por uno moi sinxelo. Pensades que este ser inanimado é consciente? Obviamente a resposta é non, pero imos co seguinte. Que pensades? Podedes dicilo, sí, non? Que pensades? Sí, claramente sí. Bueno, non levantas de mano, pero bueno, creo que hai unanimidade. Pasamos ao seguinte. Tamén, sí. Bien. En este caso, como hai moita xente da Politécnica, un millón, decidesme tamén que sí, pero non sei. Alguén di sí? Sí. Renata, Gustavo, moi ben, logo me explicades. Este caso moi doado tamén, pero imos ao seguinte, que é un caso polémico. É isto. Un feto de humano en un desenrolo moi temprano. Ten consciencia, non ten consciencia? Que pensades, sí ou non? Non. Bien, alguén pensa que sí? Que sí. Moi ben. Esta mañana en clase, porque fixe a presentación en clase porque os meus alumnos dixéronme, e ben, fixe un ensayo, e moitas chicas decían que sí. Logo eu preguntei, estades a favor do aborto? Pero bueno, dixeron, sí, eu non podo mantelo, pero bueno. E este caso, que pensades? Non. Alguén pensa que sí? Os alumnos de veterinaria son diferentes, está claro. Ben, seguimos. Me quedan tres. Este é un animal moi feo, pero moi simpático, que coñecedes ben. Mateo falounos del a semana pasada, o capibara. Pensades que é consciente da súa beleza? Sí ou non? Sí. Xurzo, dime. Sí, tamén, ben. E nos quedan dous, simplemente dous. O primeiro, as abellas, teñen consciencia, non teñen consciencia? Adrián di que sí. Sí, estou contigo. Bien. E, por último, un último exemplo. Os zombies. Teñen ou non teñen consciencia? Por definición non teñen. É algo inventado e o que os caracteriza. Ti sabes de zombies, sabes que sí? Vale. Ben, en definitiva, todos temos máis ou menos claro o que pode ser, ou temos unha idea propia do que é consciencia e do que non é consciencia, non? Parece que é algo que máis ou menos vamos discriminando, vamos establecindo os nosos criterios.
Pero a realidade é que non é nada fácil, nada doado definir a consciencia. De feito, buscando definicións, ninguna me convenceu. E realmente non é fácil, incluso as Real Academias típicas tampouco cubren todos os aspectos que realmente implica a consciencia. Es moi fácil tirar deste hombre, Descartes ou Descartes, que hizo escribiu a súa famosa frase penso, logo existo. Dende o momento que nós sabemos que estamos pensando, eso implica que estamos existendo. Por tanto, temos conciencia da nosa existencia. Ben, eu o vexo moi claro, pero fixadevos como son as cousas, isto non iba, cando preparaba a charla non iba a dicirlo, pero como fixe en clase ao terminar a clase, acercouseme un alumno que teño un pouco xa maior e díxome Pablo, perdoa, se dices isto na charla ten cuidado, porque es que non é correcto. Un alumno de primeiro de veterinaria me dixo, es que sou filósofo, eu son filósofo. Entón, claro, isto é unha visión aristotélica, pero se vas a visión platónica é diferente. Entón, non deberías dicirlo por se hai algún filósofo. Hai algún filósofo na sala? Sí, filósofo da vida, pero non, de formación. Ben, en fin, eu penso que é correcto. De todos modos, unha definición máis clásica de consciencia desta que temos aquí é a capacidade, non alexo, ten tres componentes principais. O primeiro é coñecemento dos nosos mesmos, da nosa esencia, do que somos, do noso corpo, da nosa existencia. Por outra parte, implica tamén o coñecemento do medio que nos rodea. E, finalmente, interaccionar tanto con a nosa mente como con o noso entorno. En definitiva, significa unha existencia plena, totalmente integrada na naturaleza e na realidade. Que pasa? Que isto non é fácil levarlo á práctica. Os poños esta imaxe de Peter Singer, que é un dos pais da ética animal, un australiano, que pensou moito sobre isto e estaba moi preocupado polo tema da consciencia, porque pensaba que a consideración de consciencia cara aos animais nos iba a poder permitir regular ou modificar a nosa relación cos animais. Isto hasta fai unhas décadas pois non era importante para os humanos, pero o mundo está cambiando, sobre todo na Facultade de Veterinaria, e bueno, temos unha preocupación moi importante por o sufrimento animal, por a nosa relación, como os tratamos, como actuamos con eles. Temos dereito a sacrificarlos para comelos? Bueno, pues hai opinións para todos os gustos. Entón, este hombre, que pensou bastante, ya termino aquí con la parte, digamos, un pouco filosófica do asunto, hizo esta clasificación que non me vou a parar a comentar agora, pero o certo é que el considerou que a consciencia tiene un componente utilitario, de tal forma que se un animal non ten consciencia da súa existencia, é dicir, que non sabe realmente que está no mundo, que ten nado, que vai a morir, non sabe realmente que a vida, realmente a súa vida para ese animal non vale nada, como utilitarismo, dende un punto de vista utilitario, soa moi burdo, pero en realidade temos dereito a facer con el o que queramos. E iso que el é animalista, soa forte, pero pensemos nos vegetais. Cos vegetais estamos facendo absolutamente o que queremos. Os estamos manipulando, os estamos envasando, cortando, en fin, tenemos, e ninguén se plantexa un problema ético facendo isto. Pois este home pensa que aqueles animais que non teñen consciencia, realmente o ser humano ten dereito a actuar sobre eles. Pero claro, que é a consciencia? É difícil definirlo e, sobre todo, é difícil cuantificarlo. Únicamente, dende o punto de vista a miña opinión, por suposto, dende o punto de vista da ciencia e da neuroanatomía, podemos llegar a saber se os animais teñen consciencia ou non. É dicir, a resposta ao noso problema está aquí, está no cerebro, neste caso, dun can, dun dos nosos cans. Ben, qual é o problema? O cerebro, vou dicirlo de unha forma moi sinxela, está formada por moitos mini ordenadores. Cada un deles está especializado nunha función. Todos están intercomunicados e todos son responsables de que estemos no mundo. De que o noso comportamento e a nosa fisioloxía funcione correctamente. Temos o centro de todos os saberes, o centro da vista, do oído, o centro da fame, o centro da felicidade, o centro do placer, o centro da memoria, o centro da tos. Calquer conducta fisiológica, comportamental, está controlada por un ordenador. Pero, sin embargo, ninguén atopou ata o momento o centro da consciencia. E todos sabemos que temos consciencia, al menos nós os humanos, desde logo, porque somos conscientes de que a temos. Vale. Pero non existe, nadie ha encontrado. Cando
collemos na biblioteca un libro de neurociencia, de neurofisioloxía, non hai un capítulo dedicado á consciencia. Pénsase que, hasta ahora, hasta fai pouco, pensábase que un terreo pertencente aos filósofos, aos psicólogos, como moito, pero non aos neurocientíficos, vale? Ben, pois realmente existe un centro da consciencia. E por qué? Porque a consciencia pode apagarse, a consciencia pode desconectarse. Vou por dos exemplos, non tiene moito que ver con co que vou a falar despois, pero eu creo que son dos exemplos moi claros. O primeiro son estes cans. Creo que vai soar o sonido de fondo, pero non os preocupedes. Vais a ver o que pasa a estes cans, Dachshund e creo que outro é un Doberman, cando alcanzan un determinado estado. Ímolo ver. Vanlle dar de comer o can, el está feliz, super contento. He loses muscle control and appears to fall asleep. Good canned food is enough to bring on an attack. What's happening? Uy. ¿Qué sucede? Que se apaga su cerebro, quédase dormido. Cuando se le lanza esa comida, ao final do pasillo vai correndo emocionado, según va aumentando emoción, su cerebro se bloquea e queda dormido. O centro da consciencia apágase. Impresionante. Ben, isto que nos está a dir? Que existe un centro da consciencia encargado de que a consciencia actúe non actúe. Alguén pode, son perros narcolépticos, teñen unha mutación, un xen, non vou falar nada máis de xenes co público que temos aquí, pero, bueno, sí, vou falar un pouco máis. Logo me corrixes. O caso é que unha simple mutación en un xen é responsable deste proceso de narcolepsia que se traduce en que se apaga o cerebro. Alguén pode dicir, bueno, pero isto é como unha anestesia. Realmente, cando nos anestesian, tamén apagamos o cerebro. Que sucede? A cuestión é que non tenemos que estar necesariamente dormidos para perder a consciencia. Vou por un exemplo así, paro de falar, escoitades un pouco de boa música, xa sabes que a mí me gusta moito a música, donde vemos como un músico, ante unha interpretación dunha gran complexidade, desconecta a mente, entra en un estado de trance, en el que esa persoa, ao terminar a interpretación, solo volta cando escoita os aplausos, porque realmente é tal a exigencia que ten para o seu cerebro, que o cerebro di, desconecta a consciencia, non me interesa nada saber que estou no mundo, que pasa ao meu redor. Vamos a ver. Ben, hasta aquí chegamos, non? Está claro que existe un centro nervioso que é responsable de que este hombre perda a consciencia. Que sucede? Este centro se descoñecía hasta fai unos 15 anos. É a hipótesis que actualmente se manexa para considerar a existencia de consciencia nos animais. A presencia dunha estructura nerviosa que chamase claustrum, porque está como moi escondida. Vou ir un pouco máis rápido, perdón, asusto. Ben, este home é un anatomista médico francés da época da Revolución Francesa, era o médico de María Antonieta, foi o descubridor do claustrum, Vic Dazir. Por certo, era profesor tamén de veterinaria en París, en la escola de Alfort, e claro, como era a época en las que rodaban as cabezas, tiña moitas oportunidades para estudiar o cerebro humano, e así facilmente, hoxe en día non é tan fácil, pero bueno, volverán esos tempos, bueno, pues estaremos ali nos cos bisturís. Vale, bueno, pues descubrí, perdona que me rollo muchísimo, perdón, xusto. Vale, en fin, o claustrum es esta cosita nos humanos, es una especie de estructura laminar que está moi escondida no cerebro. Por que pensase que é o responsable da consciencia? Pois gracias a este home, que este home tamén os coñecedes, sobre todo os dous, inseparables, Watson e Crick, que foron os responsables do descubrimento da doble hélice. Bueno, pois Crick, ao final de su vida, estuvo especialmente preocupado pola cuestión da consciencia. Estaba obsesionado por resolver esa cuestión. E, de feito, o seu último paper, que aquí se ve o manuscrito, o escribió prácticamente na cama cando estaba morrendo. En ese paper, el pone a mano, estou convencido de que o claustrum é o responsable da consciencia. Bien, o paper se publicouse, bueno, vou vos enseñar o claustro e os vou explicar por qué. Bueno, é un corte de cerebro de perro, tamén noso, e vemos aquí dos masas oscuritas, aquí este capuchón, e aquí arriba, desde aquí non lo veo, pero aquí lo tenéis aquí, eso es el claustrum, es una estructura que, fijaos, está totalmente conectada con la sustancia blanca. Bueno,
Temos prohibidos decir termos complicados, pero, bueno, son as autopistas do cerebro. Toda a información que está na corteza visual que vimos antes, visión, movimiento, a fala, audición, todas están conectadas ao claustrum. Por eso este home estaba convencido de que el claustrum lo que hacía era integrar todas esas informaciones para xerar a consciencia. De feito, este é o seu paper, vale? Non tiña moito impacto, pero eso é de menos para esta xente, non como para nós. Ben, e o que decía este hombre al final, en el paper, es que voltamos á música, o claustrum é como un director de orquesta. Ten unha serie de músicos, que son os diferentes programas, que traballan de unha forma, que tocan de unha forma extraordinaria, magnífica. Pero se esos músicos non teñen un director que os coordina, o resultado é unha cacofonía de sonidos. Esa é a idea deste hombre e por eso insistió tanto. Bueno, pues, me he colado. Esto se me lo metió mi hijo. No, es una broma. Voulo por. El caso es que este home pues puso de moda o claustrum e a partir de aí, desde ese ano, desde 2005, empezaron a sair traballos de todo tipo estudando o claustrum dos humanos fundamentalmente e os roedores, que son o modelo máis estudiado. Ben, hubo un pequeño chasco cando de repente un paciente, que ya habéis visto, un paciente tirou por terra, botou por terra esta teoría do claustrum. Este home que veis aquí, Homer Simpson, é unha broma, non é Homer Simpson, pero é exactamente o mesmo. Este home que tedes aquí, un home sin cerebro. Isto de coña total, perdonade que me líe, pero es que este home tenía unha enfermedade que é bastante típica tamén nos cachorros, en veterinaria, que é a hidrocefalia. O líquido do cerebro se aumenta enormemente e entón comprímese o cerebro e quédase prácticamente sin cerebro. Bueno, este traballo foi publicado no Lancet, a maior revista médica, una de las revistas médicas más importantes de clínica, con el título que es de coña total, El cerebro de un funcionario. Eu supoño que en Inglaterra lo de funcionario non ten, bueno, eran franceses, en Francia non ten estas connotacións, pero desde logo en España non poderías publicar isto porque se armaba unha boa, se botábamos todo encima, todos os funcionarios nos botábamos encima. Ben, pero o certo é que este hombre non tiña cerebro, sin embargo, tiña unha vida normal, estaba casado, tiña fillos, traballaba de funcionario e su coeficiente de inteligencia era un pouco máis baixo, un 75, e levaba unha vida máis ou menos normal. Ben, foi un pequeño traspiés, pero realmente este traballo foi revisado e considérase que a pesar da compresión do cerebro, o claustrum que está máis ou menos aquí e outras estruturas son capaces de sobrevivir e mantenen activo o animal. Bueno, vou terminar. En definitiva, non só que estamos pretendendo, estamos empezando este ano, é a estudiar o claustrum dos animales domésticos cos ferramentas que temos nós. Por qué? Porque é un bo argumento, é un argumento serio, objetivo, para determinar a existencia de consciencia nos animais domésticos, pero tamén o faremos en outro tipo de animales, non necesariamente domésticos, vale? Aí tedes o claustrum, ímolo ver aquí, é o claustrum da ovella, unha preparación nosa de ovella, onde podemos ver esta estrutura conectadísima a las grandes vías do cerebro. En definitiva, estamos empezando un longo viaxe, non al espacio exterior, senón ao planeta, ao fermoso planeta do claustrum, que probablemente nos dará bons resultados que presentaremos en próximas edicións de Divulgaterra. Moitas grazas.